Vou comenzar dándolle as gracias a Susana por aceptar a miña invitación para este novo ciclo de Conversas na UBI. Para min é sempre un placer falar contigo, xa o sabes, non só ante os micros de Onda Cero, onde, como che digo, moitas veces me quitache da calle para darme prácticamente un teito no que falar, sino habitualmente, pero bueno, hoxe como faremos isto, supónse que de cara ao público, inda que aquí non teñamos moito, interesará falar de moitas cousas, pero sobre todo de ti e da túa visión da radio, do periodismo, da vida. Ocúrreseme preguntarche, primeiro, antes que de nada, se algunha vez te imaginache ou se te imaginas que sería de Susana Pedreira sin radio. Pois a verdade é que o meu plan B era ser psicóloga. Ser psicóloga? Sí, era o meu plan B cando estaba obsesionada con que facer se non me dá a nota para entrar en xornalismo, pero era un plan B como saída de emerxencia, porque eu realmente desde nena sempre tiven claro que quería ser xornalista e que quería traballar na radio. A ver, desde nena, igual xa é o relato que eu me fun facendo, pero desde que teño uso de razón ou memoria, sempre quixen traballar nisto, quería traballar na radio como Julio Otero e facer entrevistas como Rosa Montero, era como, este é o meu fin na vida. E unha vez que empecé a traballar na radio, e levo 11 anos agora aquí en Onda Cero, primeiro fun bolseira en 2004 tamén en Onda Cero, pero en Santiago, cando ainda non acabara a carreira, eses meses de verán ali tiven clarísimo que sí, foi como a confirmación de isto que ti querías e que agora te están dando oportunidade, é o que queres. E agora dicía que levo 11 anos en Onda Cero, este plantexamento que me acabas de facer, se me imagino a miña vida sen a radio, non. A verdade é que non. Agora penso en ser psicóloga e digo, que locura. É que máis que preguntar por que pretendías ser antes de chegar á radio é se serías capaz de adaptarte ahora a un mundo sin facer radio. A ver, non o sei, supoño que sí, porque ao final nos adaptamos a todo, pero non sería un mundo igual de feliz para min. A verdade é que sí, e este ano que foi tan complicado, antes pensando, dicía, o que me preguntará Rafa? A ver, vou pensar un pouco, como foi este ano? E en certo modo foi un ano complicado, pero no que eu me volvín a topar coa radio, e por que quería eu dedicarme á radio, non? Porque ao final, todos os días, e máis traballando en radio local, basicamente, que aínda que fago outras cousas, a maior parte do tempo no ano eu traballo para a radio local, pois acaba habendo moitas rutinas que son iguais, pero este ano chegou e botou todas as rutinas abaixo e a radio se revelou como un medio imprescindible para moita xente, e os que traballamos nela tivemos que buscar información, temas, voces de moitos sitios onde non estábamos chamando xa. Entón, aínda con máis forza me reconciliei coa radio e me din conta que non, que isto é o que eu quero facer sempre. Algo ten a radio que a mí asemellase un pouco o tema, por exemplo, dos actores, non? Todo mundo quere traballar en Hollywood, todo mundo quere facer grandes series de televisión, pero despois, cando lle fan a pregunta, todo mundo di que donde de verdade se sinten cómodos é no teatro. No teatro, sí. Coa radio pasa un pouco o mesmo, de todas as saídas profesionais que pode ter un periodista, parece ser que sempre é a, como non sei, a máis desexada, a que máis enche. Sí, e é verdade que hai grandes profesionais que ao mellor despois acabaron na tele, pero cando falas un pouco con eles, o seu bo recordo, o medio que sempre volverían é a radio. E a verdade é que non traballei noutro medio, a miña outra experiencia como xornalista foi en comunicación institucional e de empresa, entón nunca traballei en prensa, nunca traballei en tele, pero a verdade é que non me vexo. Supoño que me adaptaría, porque a min ao final o que me gusta é o xornalismo, pero é verdade que o meu medio é a radio. E como é a relación iba a decir co micro, pero que non é co micro realmente, é coa voz de un mesmo. Sí, de estar tantas horas escoitándose a un mesmo. Faise un crítico de... Sí que te faz crítica, pero sí que hai certa relación co micro, porque eu dou-me conta que falando, e mo di a xente, eu falando en ton coloquial, como podo estar agora contigo ou en calquera outra circunstancia, non teño a mesma voz. A voz radiofónica. A voz radiofónica, o sea, que sei unha relación co micro, non sei, algo que pasa que é raro de explicar, e a quen non traballa nesto dirá que flipada. Non, é verdade, é como que é unha actitude e se transforma a voz de forma subconsciente. E o de a crítica contigo mesmo, sí, pero que coste que eu era máis o comezo, porque o comezo ata que ti recoñeces a túa voz na radio, iso é como renegar, ti dices, esa non son eu, esa non é a miña voz. Eu lembro aínda
o primeiro programa en Onda Cero e escoitarme despois, aquilo fora unha tortura. O programa son uns 50 minutos, a mí levoume 3 horas escoitarme, porque era como para, non me recoñecía, pero entón sí que eses primeiros meses sí que era especialmente crítica, non? Escoitándome dicindo, isto fatal, este ritmo horrible, esta voz no... E agora, como xa me recoñezo na miña voz 11 anos despois, é verdade que tal vez perdín xa ese punto crítico, incluso ese hábito de volverme a escoitar, que facía tanto o comezo, agora fago menos. Unha vez que te recoñeces na túa voz, xa o tes máis naturalizado, pero ao principio é horrible, e a xente que entrevistas por primeira vez e que despois escoita por primeira vez, pasa iso, comprobas que iso é moi humano, non te recoñeces no que escoitas, teste que acostumar a eso. Eu lembro as primeiras veces que colaboramos xuntos, que me pasaba un pouco iso, non? Que chegaba... Non só que non me recoñecese, que non sei, tiña a sensación, non sei me ben como explicalo, parecía que me estaba entrevistando unha periodista de Madrid, con tono de Radio Nacional, eu sentíame o típico paisano recén saído de debaixo da viña, de recoller un pouco vides. Pero sí, supoño que é unha cuestión tamén de ir collendo seguridade, non? Sí, además engancha, a ver, porque ti escribes en prensa, pero tamén faz radio, non che gusta xa ese ambiente que se crea na radio, esa forma de falar, de contar as cousas, non ten nada que ver con escribilo. Pero ademais ten un componente de tensión, que a veces o temos falado, cando decimos, facemos o programa en directo, mellor gravámolo, eu digo, non, mellor gravámolo porque teño medo a... De min mesmo. Sí, teño medo de min mesmo, do que podo acabar dicindo. Ti tamén tes esa sensación, sabes, a veces a poñer diante do micro con un pouco de medo de decir, é un medio no que un mal paso pode quedarche aí moi sinalado. Pois non me pasa, pasábame ao principio porque eres moito máis consciente diso, pero agora non, é máis, eu fago mellor as cousas en directo que gravadas, e volvo ao mesmo, é unha relación co micro e co momento que non sei explicar. É algo de adrenalina tamén. Supoño, pero xa é como unha forma moi natural. Por exemplo, eu penso en ter que facer o teu, en ter que mandar cada día, ou prácticamente cada día, un artigo ocurrente, diferente, analizando cousas, e para mí eso sería unha odisea, non? Sería como, a adrenalina sería eso, folio en blanco todos os días, non? Para mí o da radio xa non, e eu son consciente de que o meu estilo, o meu ritmo, as miñas ocurrencias fluen moito mellor no directo que se o fago grabado, porque a parte grabado sempre, aínda que non o teñas presente, sabes que se te equivocas podes volver a comezar, e é diferente, eu son mellor no directo. Oye, por que crees que, ou eu teño esa impresión, polo menos, de que a radio é un formato que está aguantando mellor a embestida de novas tecnoloxías, de novos formatos que, por exemplo, a prensa ou a propia televisión? Ti non tes esa impresión de que a radio aguanta mellor? Sí, e no confinamento tivemos unha mostra máis, as audiencias de radio durante o confinamento disparáronse. Eu penso que, primeiro, consúmelo gratuitamente, non? Quen non ten unha radio, xa non falo de escoitar radio por internet, que tes que ter unha tarifa de internet, ou que tal vez non todo o mundo aínda ten, pero quen non ten unha radio na casa? Eu aínda teño radio analóxica na casa, na emisora, sintonizamos radio analóxica, tes a radio no coche. Penso que a radio é como un máis da familia e ademais é instantáneo, non? É o momento, ti podes estar escoitando a Carlos Alsina pola mañá na parte de máis entretemento do programa, pero pasa calquera cousa e a ti vancho contar no momento. Entón, eu penso que esa inmediatez e ese medio co que levas convivindo toda a vida, que tes na casa, que tes no coche, é un dos puntos fortes diso, e tamén a cercanía, porque coa voz estás como moi preto da xente, e ademais non lle estás requirindo á persoa que te escoita o esforzo de ter que ler, ou o esforzo de ter que atender a unhas imaxes, pode continuar coa súa vida e ti estáslle contando cousas. Entón eu penso que resiste e que resistirá, espero. Eso que dis de ese sentimento prácticamente familiar que se establece entre a radio e o ointe, lembrame moito a primeira vez que me presentaron a Eugenio Giraldez. Que era a voz, non? Era a voz de Pontevedra, eu estuve a punto de chamarlle papá, porque sí, era a sensación de que era esa voz que levaba escoitando desde neno na casa de miña tía, que sempre tiñan a radio posta en Radio Pontevedra, na cadena SER, no coche de miña nai tamén, era como, non sei, unha cousa moi habitual. De feito, estaba falando con Eugenio Giraldez, eu estaba esperando, bueno, ahora entrarán as campanadas do anuncio aquel que facían sempre das funerarias, non?
Entrando un pouco por aí tamén, esta vai ser unha pregunta un pouco cabrona. A ver. Claro, ti chegas a Pontevedra, unha cidade como Pontevedra, nunha cadea como Onda Cero, donde vos topades prácticamente con, non sei, con un rival que ten unhas certas connotacións, o que estábamos a falar, de estar moi implantado nas casas, de estar moi metido, a xente conocía a Melifandiño, conocía a Eugenio Girález, conocía... Como se loita contra ese especie de xigante? Sí. Sí. Acabo de facer as comillas como, no, como pero... bota Juan. No, pero entendo. A ver, sí, iso é algo que sempre estivo aí e que sigue estando aí, é unha obviedade, non? Pero eu penso que é algo que xogou ao meu favor, que eu chegaba a esta cidade sen ser desta cidade, non? Entón, eu chego aquí coa encomenda de facer un programa de radio local. E a miña decisión foi que eu non ia escoitar o que facía Radio Pontevedra, non ia escoitar nin a Eugenio Girález, nin ao resto de compañeiros, que eu quería empezar a coñecer a cidade, que pasasen pola emisora todas as persoas relevantes do mundo da política, da cultura, da sociedade, da economía da cidade, e ir deseñando pouco a pouco o programa que eu quería facer. E tive a sorte de que me permitiron facelo así, non? Que me deron meses para ir probando, facer cousas, ata ter o que eu quería ir facendo, que despois vou no modulando e vai cambiando temporada tras temporada. Desde logo, non fago o mesmo agora que hai 11 anos cando empecé, por sorte, que aqueles primeiros programas tamén son para olvidar. Pero claro, non quería ter ningunha referencia, porque senón ti chegas a unha cidade na que obviamente a mí me contan que Radio Pontevedra é lei, é religión, é familia, non? Para os pontevedreses, e podía caer en intentar facer o mesmo que fan eles, non? Para ver se facendo o mesmo nos escollen a nós e os van deixando a eles. E optei por facelo a miña maneira e por facer algo diferente. E tamén por sair moito da emisora, facer moita radio exterior para que nos coñeceran, para que nos viran. Pois somos a radio da librería, non? Nos conseguimos consolidar moito esa imaxe de somos unha radio que fai cousas diferentes e consolidamos a nosa imaxe ligada moito tamén ao sector da cultura, ao mundo dos libros e ao noso enlace coa librería Cronopios. E esa idea funcionou moitísimo, porque moita xente chegou a nós porque primeiro nos atoparon nunha librería facendo unha entrevista que lles gustou, non? E a raíz deso se preocuparon por onde se ia emitir esa entrevista, se preocuparon por escoitala e así con moitas outras cousas. Eso foi unha decisión consciente, sair moito, que nos vexan, facer cousas diferentes que eles non fan para ser realmente unha alternativa, non? Para non facer o mesmo. E esa foi unha decisión hai 11 anos e seguimos instalados niso. Agora este ano de pandemia é verdade que nos quitou todo iso que nos gusta, que é ser unha radio que está moito fora, e fixemos radio prácticamente desde todos os lugares de Pontevedra, públicos, privados, espazos públicos, espazos privados, desde colexios, desde institutos, desde cafeterías, desde hotéis, desde a librería Cronopios, e iso botámoslo moito en falta en 2020. A nosa forma de diferenciarnos do que fan os demais. Eu que asistín a varias desas charlas, presentacións, programas que facen Cronopios, sempre me chamou moito a atención a figura da persoa allí a todo que está paseando pola calle, de repente se topa ali con dous altavoces, claro. Empeza a mirar a todos os sitios, para o ventanal, mira para dentro, ve que hai tal. É moi interesante, non? Claro, é o truco dos altavoces. Esa forma sorprendente de achegarse a algo que non esperabas atopar. Claro, e que cumpre varias funcións. Por unha banda, chegamos ao público que vai ir porque sabe que hai o evento e porque lle interesa o convidado en cuestión, non? A escritora ou escritora que ven. Chegamos ao público que xa é o noso público e que di, pois mira, hoxe van estar ali, vou ir, e ese público achégase a unha librería, achégase a un autor, tal vez merca un libro, e despois sorprendemos os que non tienen nin idea, pero que pasan por ali polo centro, para iso poñemos os altavoces fora, e tamén gañamos lectores e ointes, ou cando menos xente que se queda un ratiño ali a escoitar unha conversa de radio en torno a un libro, que así a priori non parece que sexa un mainstream, desde logo que non, pero chegamos a moita xente que non contábamos. A relación co mundo da cultura, eu entendo que, bueno, cos seus pequenas cousiñas é unha relación máis ou menos doada, non? Ou sinxela de levar. Como ves ti a relación dos medios, onde un medio como teu, por exemplo, co poder, coa política, coas diferentes institucións? A ver, a nivel local é complicado. É complicado no sentido de que todos os medios que traballamos a nivel local sabemos que o poder, as institucións non somente son fontes de información, senón que son clientes, non? Son xente que financian, en certo modo, a estes medios locais, porque nós, ademais de ser medios de comunicación, a nivel local somos pequenas empresas, non? Pequenas empresas que nun ano como este
tamén o pasaron mal, igual que o comercio local, igual que a hostelería. Entón, iso convertese nunha relación complicada, claro. Como de complicada é, depende de quen goberne esas diferentes institucións e como fagan eles tamén esta reflexión que eu fago, non? Eles teñen que entender que son clientes de un medio de comunicación, pero teñen que entender que son servidores do público. E que non son os únicos clientes. E que non son os únicos clientes, e que os medios de comunicación, falo do meu, por exemplo, na actualidade, hoxe por hoxe, os seus principais clientes non son, despois deste tipo de ano que vivimos, inda que parece sorprendente, non é ningunha institución pública, a día de hoxe. Eu falo da nosa. Claro, pero a relación depende de como eles entendan iso. Eu, por exemplo, falo da miña experiencia no meu medio, porque supostamente todo depende de quen dirixe a cada medio. Eu teño total liberdade para convidar máis, menos, pouco ou moito a quen eu queira do poder político e para preguntarlle o que eu queira. Nunca, en 11 anos, a min me dixeron esa persoa non pode vir ou esa persoa tese que preguntar iso. Se ben é certo que nestes 11 anos a min me dixeron a semana que ven ten que vir esta persoa ou ten que vir aquela outra. Eso sí, non? De darme contido porque está así pactado entre as direccións dunha institución e dunha empresa, sí, pero a mí nunca me marcaron directrices para como eu xestionar a información que me facilitan desde as diferentes administracións, pero é unha obviedade que é unha relación que se move niso, entre son servidores do público, fontes de información para os xornalistas e ao mesmo tempo clientes para as empresas nas que traballamos os xornalistas. Eso a nivel local é así, como é así a nivel galego e a nivel nacional, só que a nivel local todo é moito máis próximo, entón tal vez para quen dá cara día a día facendo información é máis complicado. Home, ti como a min é que somos xente do noso tempo, estamos metidos nas redes sociais, sabes que é moi común hoxe en día que enseguida che coloquen etiqueta dependendo do medio no que traballas, non? Por exemplo, no meu caso é moi curioso, porque como traballo en diferentes medios que ademais son... Tes moitas etiquetas. Que son de casas moi dispares, poderíamos decir, moitas veces tes unha etiqueta dependendo do día que publiques ou no medio no que publiques, non? Ti pensas que se poderá volver a recuperar ese certo prestixio, non sei se decir de honestidade, pero si de honestidade informativa, que eu penso que a maioría dos medios tiñamos fai moito tempo. Ahora parece que estamos metidos todos nunha morea de descrédito, parece que ninguén se cree prácticamente ninguna das informacións. Normalmente a xente non soe creerse as informacións que non lle convén, non? Eu teño a sensación de que a xente se acerca moito aos medios a que lle confirmen a súa propia opinión. Ti crees que seremos capaces outra vez de acadar ese certo prestixio, esa certa credibilidade diante do lector, do ouvinte, do... Eu creo que aquí pasan dúas cousas. Por unha banda, existe esa impresión do que ti estás dicindo. Existe na sociedade e existe entre os que nos dedicamos a isto, non? Pero ao mesmo tempo, a xente sigue a informarse, non? Para seguir estando o día de todo, sigue lendo un periódico, sigue escoitando a radio, sigue vendo a televisión. É dicir, descrédito haberá, pero somos os medios aos que les recurren para informarse, polo tanto, iso sigue sendo así. E despois, o que ti dis de recuperar, non, porque non depende solamente de nós, que depende moito de nós, non? Da seriedade ou profesionalidade ou as etiquetas que coas que cada un queira cargar, que non todos cargamos con etiquetas. Moitas veces as etiquetas simplemente chas poñen, pero este é o segundo dos problemas, o que ti decías. A xente moitas veces decide a quen quere escoitar, a quen quere ler, simplemente para que ratifiquen a súa opinión persoal, non? E todo o que digan os demais non é válido e é un xornalista ou facha ou comunista. Entón, como as etiquetas as poden poñer non solamente as etiquetas as poñen sobre todo os que son consumidores dos medios, está moi difícil que eliminemos eso, porque como facemos? Como convencemos a alguén que eu non son como son ou como el di que me ve? Está difícil, pero eu non penso que o descrédito sexa tan xeralizado, porque ao final somos a onde acuden para informarse, non? Sí, a ver, máis que descrédito, moitas veces tamén poderíamos falar igual de unha certa desidia, non? Sí, pero tamén creo que é un pouco máis alimentado nas redes, non? Penso que temos esta opinión máis os que somos homes e mulleres do noso tempo e estamos nas redes, que o resto da poboación que se informa nos medios de outra maneira, sin entrar nos debates de Twitter. Penso en meus pais. Meu pai, por exemplo, que é comercial dunha empresa de mobles e el vive no coche, a radio é o seu principal medio de información. Meu pai non ten Twitter, non ten Facebook, non ten Instagram, e para el o que se diga na radio é lei, non? E o que digan os xornalistas que ele escoita habitualmente
el está alleo a todas as críticas que poidan recibir en Twitter, non? Entón, el non entra nese descrédito. Pode haber quen lle guste máis, menos, de quen se fíe máis ou menos, pero non entra niso. Entón, penso que moito temos esta sensación, sobre todo, os que nos movemos coa información en Twitter. Non penso que sexa tan xeralizado. É unha cousa curiosa esa que xa teño falado moitas veces con xente, incluso darme conta eu mismo, non? Claro, meus pais teñen un bar. Eu saio de estar toda a mañán nas redes sociais e tal, cunhas ideas predeterminadas, pensando por onde van os debates do día, que se está falando hoxe, cal é a tele... E baixas o bar e outro. Baixas o bar e daste conta de que estás nun mundo totalmente, moitas veces artificial, o sea, que non ten nada que ver coa realidade. Imagino que sí que marca unha realidade a nivel xeracional, a partir de certas edades sí que casi todo o mundo está metido nas redes, pero seguimos estando nun mundo, por exemplo, en Galicia, onde a maioría da xente sigue a ser xente maior, que eu penso que nunha maioría ni siquiera teñen intereses polas redes sociais. Non saben nin o que son. Podes xogar Facebook, pero ti intenta falar cunha persoa que pasou dos 70 anos dun trending topic. A miña nai soalle moito Facebook, soalle demasiado. Facebook, sí. Pero Facebook xa para a xente da nosa idade xa está pasada, entón tampouco Facebook non é unha rede na que se den debates sobre a actualidade, eu creo, eso pasa máis en Twitter, e pasa en Twitter e pasa, polo tanto, entre unha determinada xeración e un grupo de xente o que lle interesa, que non é todo o mundo, non vou dicir é unha minoría, nin moito menos, non é unha parte moi importante, pero ese descrédito e iso que nos vivimos en Twitter é o que ti diste, baixas o bar e están falando de outra cousa. Intenta comentarlle algo sobre un trending topic dese día, non saberán nin que lle fala, seguramente. Claro, non saberán moitos nin que un trending topic. Non. Non lles importa. Bueno, así un pouco por ir rematando, non sei como vamos de tempo. Sí, podemos darlle un pouquiño máis. Podíamos falar un pouquiño de futuro, onde se ve Susana Pedreira? Donde estou agora mesmo. Sí? Non te ves movéndote de aquí? Non, a verdade é que non, cando empecé a facer o programa nacional que ti coñeces, no que ti colaboras, foi así como no meu entorno un rebumbio, non? Un rebumbio de, bueno, isto seguro que significa que en breve Madrid é o destino, porque seguimos tendo esa sensación no xornalismo de provincias, que é o que facemos aquí, que o paso natural, si queres seguir avanzando nisto, é irte a Madrid. A ver, hai unha parte que é certa, non? Hai cousas que chega un momento no que se ti queres facer algo diferente, verdade, que a mellor oportunidade non a tes xa aquí. Hai cousas, depende como enfoques. Eu agora mesmo teño as miñas aspiracións cumplidas. Fago un programa local, fago un programa a nivel de Galicia, os venres, centrado nas viaxes e no turismo, e fago un programa nacional sen moverme de aquí. A verdade é que non me vexo noutro sitio, e é posible facelo desde aquí, non? En ningún momento me exixiron teste que vir a Madrid, facer este programa nos veráns, ou en Nadal, ou en Semana Santa. Si quero podo, pero que podo facelo desde aquí. Para min a calidade de vida é esta, cada un valora o que é calidade de vida para el, non? Eu dedícome ao que quero, o que me gusta, con total liberdade para buscar os contidos que eu quero, e además vivo nunha cidade na que teño calidade de vida. Penso que perdería calidade de vida se me vou exercer a miña profesión a outro sitio. Home, eu casi che garantizaría que sí, que se te foses a Madrid perderías moita calidade de vida. E seguro que liberdade para facer o meu traballo. Madrid ten moitas cousas boas, pero, agora que non nos escoita Lores, non ten o modelo de cidade, por exemplo, que ten Pontevedra, non? Vivir en Pontevedra, a verdade que moitas veces non te das conta hasta que te vas fora, sí, e miras o que hai por aí, e daste conta da cantidade de cousas boas que ten vivir nunha cidade como esta, non? Ti crees que é extrapolable o modelo de Pontevedra a outras cidades? Non vou a dicir unha cidade tan grande como a Madrid, pero... É extrapolable a cidades dun tamaño semellante, non? E despois a cidades máis grandes eu supoño que é extrapolable a filosofía de vida, pero tal vez creando barrios ou creando, non sei, é obvio que non se pode levar Pontevedra e que Pontevedra sexa a lei en Madrid, non? Por poñer un exemplo dunha cidade que agora menciono así que é máis grande, pero tal vez a filosofía de vida e as prioridades, sí, eu estou convencida de que sí. E ademais é que é necesario. Eu, moitas das miñas mellores amigas sí que polo seu traballo levan anos vivindo fora, en Madrid ou en Bilbao, e en ningún momento acabaron por sentir que elas son de ali. Quero dicir, elas siguen facendo a súa vida ali, pero a súa aspiración sempre é poder volver aquí. E non teñen a calidade de vida que temos en cidades como en Pontevedra ou en vilas das que proceden elas. Entón eu penso que sí que toca ir mudando as prioridades a hora de reordear
os modelos urbanos e a vida da xente, que está directamente relacionado, a calidade de vida que ti tes nun lugar está directamente relacionado con como está configurado ese lugar. Sí que é extrapolable. Mira, falamos un pouquiño de... Sin ser urbanista. Falamos un pouquiño de feminismo. Veña. Anímaste. A ver, canto sabes? Non me poñeras nun compromiso. Canto sabes? Que aprendiches? No, vouche poñer moi sinxela a ti e sobre todo vou poñer moi sinxela a min. A ver. Que maneira tes ti de militar no feminismo? Que entendes ti como feminismo? Cal crees que debe de ser a maneira de sentirse feminista ou de facerse activa dentro do feminismo? Bueno, eu primeiro explicando... Cales son as liñas que ti, a tua maneira de ver, debe seguir o feminismo para seguir medrando como está medrando, que evidentemente... A principal liña é exercelo. Exercelo. Mais aló de predicalo, porque os que non sei se militades no feminismo... Tentámolo. Pero pero sobre todo os que non militan abertamente no feminismo están moi cansos de escoitar, non, os discursos, e que son a todas luces necesarios, pero eu penso que o que temos que facer é practicalo no día a día, e practicalo aínda que non o expliques no día a día, practicalo, normalizalo, como, por exemplo, eu na miña pequena parcela, no meu traballo diario, é verdade que a mí me sae dunha forma natural, pero a perspectiva de xénero é básica, non ti tes, eu entendo que teño unha responsabilidade como xornalista que todos os días se pon ante un micro, de contar a vida e o que acontece nesta cidade desde unha óptica da igualdade, non? Non hai un só día que no meu programa non haxa voces femininas, e insisto, sae dunha forma moi natural, porque eu entendo que hai mulleres con moitas cousas que contar e que merecen ter un altavoz como é a radio, non darlles voz, que voz teñen aí, tédela e témolo todo, simplemente ser un altavoz, estar atenta a cousas que pasan para realmente contar todo o que pasa, non? Para non contar simplemente unha parte da realidade, que ese é o perigo de non practicar a perspectiva xornalística, a perspectiva feminista no xornalismo. Se sempre tiras das mismas fontes, se sempre o único que te interesa é a voz do poder, o poder é o gran sector masculinizado, ao final estás creando informacións e programas de radio nos que soamente falan eles, non? E dunha forma tamén moi natural, e ese é o perigo, que dunha forma moi natural amosemos a parte do mundo na que eles falan. Entón, a miña responsabilidade, a miña parcela practicando o feminismo no xornalismo é contar un mundo no que elas fan cousas, no que elas teñen voz. E esta falacia de que é moi complicado atopar voces femininas, fontes femininas, mulleres que queiran participar en tertulias, é unha falacia. Será máis complicado porque non estamos habituadas a elo, porque durante moitos anos non fomos convidadas, non? E como a ti cando te convidaron por primeira vez seguramente para falar nun sitio tiveches as túas reticencias ou pensaches moito, iso é o que acontece cando por primeira vez chamas a unha muller que nunca foi chamada. Pero hai moitísimas expertas, hai moitísimas mulleres que están desexando contar a súa visión do mundo. Entón, como poñer en práctica o feminismo? Así, amosando un mundo en igualdade, non? Desde o punto de vista do xornalismo. E despois eu aprendín algo nos últimos anos que penso que tamén é moi importante para practicar o feminismo, e é ter claro cal é a miña batalla. Eu hai xente que teño claro que non son a miña guerra, non? E eu non vou gastar as miñas enerxías aí porque estou cansa de gastar enerxías en batallas que non son as miñas e de onde non vou sacar absolutamente nada, e iso desgasta moito a persoa, neste caso a min e a tantas outras compañeras que ainda teñen pasado peor camín. Entón, eu elixo a miña batalla diaria, que é poñelo en práctica, non somente predicalo, e despois aquela persoa que se interese e que realmente este disposta a saber como pode facer as cousas de outra maneira ou que necesita aclarar conceptos, porque é verdade que hai moito descoñecemento, esa é a miña batalla tamén, aí estou disposta a predicar, pero non desgastar enerxías onde non, porque xa o fixen e porque eso acaba con nós, Un pouco temeroso aí despois de facerche a pregunta, porque non estaba moi claro de si ese término, ese decir practicar o feminismo era o máis correcto. Non o sei, pero eu tampouco son tan correcta, nin paso tanto algodón as cousas. É que eu penso que avanzamos máis falando e facendo as cousas con normalidade, porque así ti podes entender que podes formar parte disto, non? Se tes que preguntarme as cousas con medo, a ver que palabra utilizo, a ver que tal, sabes, nunca vas estar na miña loita tampouco, vas estar, sempre vai haber algo entre os dous, así que me podes dicir practicar o feminismo. É tremendo, tampouco nin siquiera se me ocurriría poñelo á mesma altura, non? Pero no momento no que o feminismo está crecendo, donde está desacadando cuotas en moitos campos nos que fai 20 anos eran impensables. Eu, por exemplo, moitas veces penso, desde que comezou todo, desde que me empezou a calar un pouco a chegar o movimento feminista, a
a facilidade con que tiñamos asumido todo o demais, non? O que diste das voces masculinas, sí, nos programas de radio... Nin te parabas a pensar que eran eso era cinco tertulianos, anormal. eran cinco... nin reparabas en que non había... O sea, tiñalo super asimilado, non? Pero agora sí, non? Agora chamache sí atención. que che vai entrando, sí, pero ao mesmo tempo, o que estamos falando agora, moitas veces sí que tes a sensación de falar con un certo medo ou non saber moi ben que decir, porque isto vai ser moi triste, creo que vai quedar fatal, pero tes un certo medo a sentirte agredido, a decir, vou a decir unha barbaridade, e vou levar, seguramente con razón, pero vou levar porque non estou sabendo adaptar, primeiro o meu lenguaxe, seguramente a miña atitude, ao que precisa un momento tan específico como este, non? Eu entendo o que estás dicindo, É como pero... si te sentises un cromañón en unha época máis... Claro, pero cal é a alternativa? Non falalo, non preguntar, sí. Non, arríscate, non teñas medo. Sí. Fala disto. Isto é como cando me din no, é que a mí non me gusta falar galego porque falo fatal. Fálao, porque así aprenderalo. Tes algunha dúbida sobre o feminismo ou tes algunha opinión que non estás completamente seguro si feminísticamente correcta nestes tempos? Día, xo falamos. Sí, eu prefiro eso. Non teñas medo, Rafa. A ver, contigo é evidente que non teño medo, agora porque temos as cámaras diante. Xa, pero por exemplo, vai quedar o documento grabado. Pero volvemos a Twitter, a que non eres capaz de expresar unha opinión sobre o feminismo en Twitter, a que tes medo de recibir. Sí, é moi complicado, sí. Claro, sí. Bueno, é moi complicado porque non sabes moi ben que facer. Moitas veces, si calas, es culpable. Si falas, tamén es culpable, porque entonces estás ocupando un espacio ou estás utilizando unha voz que se debería dar a un... Non sei, hai un certo feminismo que a mí me pon moi nervioso, recoñezo, porque nunca sei en que posición poñerme, non fronte a él, ao lado del, detrás del, o carón del, non sei moi ben nunca Pero eu penso que poñerme. eso é unha cuestión meramente superficial. A realidade é, e disto do que ninguén se ten que despistar, o movimento feminista e practicar o feminismo non busca máis que equilibrar a situación, polo tanto, busca construir unha sociedade igualitaria en todos os seus ámbitos. Quen non vai estar de acordo con iso? O que está cómodo no machismo. Claro. Bueno, pois ti non estás niso, non? Non. Entón non teñas medo de expresar as túas opinións. Si recibes un día, canto recibes ti por falar de fútbol? Por moitas máis cousas, eso é certo. Entón, por que tes medo? Sí, non sei, é unha sensación, é raro, porque é unha sensación diferente. Non, porque sintes que o fútbol é o teu ámbito e que tes argumentos para defender de se te atacan. No outro non, pero non teñas medo. Que ao principio no do fútbol seguro que tampouco tiñas tantos argumentos. Estou me dando conta que non serías mala psicóloga tampouco. Pode ser, mira, cuéntame tus problemas. Non tengas miedo. Bueno, pois eu creo que máis ou menos por tempo poderíamos deixar aquí. Total, ti máis eu coñecémonos ben, teremos todavía moito máis tempo para falar. E se vemos que temos moito éxito, pois poderemos empezar a plantearnos facer un podcast, un canal de streaming, algún tipo de... Valorámoslo para 2021. De historia. Nada, darche moitísimas gracias. Gracias a ti por acompañarme. Encantoume falar contigo, como sempre. Igualmente, Rafa. Ademais, Xules, fantástica. Que pena que non me ulan os espectadores. Gracias a todos.